Ola, son Dolores González Álvarez. As miñas liñas de estudo son dúas ben diferenciadas entre sí. A primeira, a sintaxe histórica do inglés moderno temperán e tardío. Interésanme especialmente procesos tales como a gramaticalización, a construccionalización e o impacto, a influencia das diferentes variables sociais no cambio lingüístico. Todo isto no marco da lingüística de corpus. A segunda liña chegueime un pouco por casualidade, ou máis ben por necesidade, cando ocupei cargos de responsabilidade na universidade. Trátase de todos os aspectos relacionados coa internacionalización do ensino superior, internacionalización na casa, política lingüística, o uso de inglés como lingua vehicular ou a formación e acreditación dos docentes para a docencia nunha lingua diferente da súa lingua ou linguas maternas. Esta liña atraeme especialmente polo seu impacto inmediato nas políticas e no ensino universitario. Se queres saber algo máis, contáctame a través do iLingua.